A visita de hoxe ao Centro Óptico e Auditivo Estrada ten un motivo ben especial e é que estamos de celebración 7 anos que leva aberto con nós aquí este Centro Óptico e Auditivo, pois dándonos servicio a todos os estradenses. E temos que saudar, por suposto, a Pili, hola. Hola. E a Patri, por suposto, tamén. Hola. Hola, que tal? Parabéns. Gracias. Bueno, 7 anos xa. 7 anos. Hai que facer balance, como sempre, hai que facer balance de todos os pros, que esperamos que sean moitos máis que contras, desta experiencia aquí con toda a xente da estrada. Positivo. Así? Sí, Se máis... moi positivo, sí. Eu creo que casi todo pros, e se tivese que poñer algún contra cando foi o COVID, pero sacando eso, no, todo pros. Bueno, pois iso, esa valoración tan positiva de 7 anos, bueno, pois a Sí, verdade é que... hai días mellores e días peores, Como pero para todos, pero... En general, moi bo. E somos fáciles de aturar os estradenses. Sí, moi fáciles. Sí. Sí. Ao final, hai moita xente que xa se convirte en amigo, non? Sí, sí, En máis sí. que cliente. Entón, hai xente que Sí, cos que faz compensa uns con creces, vínculo... algún día que podes ter así... Sí, que ves de baixón e de repente pois che Exacto. ven certas persoas Sí. pola porta e xa, bueno, pois iso é o que ten de bo o comercio. Entón, hai moitísima xente que compensa con creces algo negativo que poidas ter. O comercio de proximidade é o que ten, que estamos para dar servizo pois aos nosos veciños e por suposto iso pois tamén nos anima nos malos momentos. Bueno, 7 anos que temos que celebrar, vemos aquí a Patri, contame que tes na man, Un montón de sorteos. Un montón de sorteos, pero e logo volvestes vos... Todas. Non o quería dicir. Pero xa che digo eu. Veña, pois vamos a contar en que consiste este Super 7 aniversario desde aquí de Centro Óptico e Auditivo Estrada. Que imos a facer, Pili? Pois durante as compras que realicen durante o mes de outubro vamos a facer 3 sorteos. Un deles será unha cena para 2 personas. Estupendo. Outro será unha gafa de sol e o outro será un desconto directo. Vale, ou Dunha seja certa que cantidad. con todas as compras cubren unha papeletiña. Exactamente. Imos metendo, imagino que na furna, por eso está aquí Patri, bueno, de azafata estupenda. Hombre. Vas a estar así todo o mes, non? Casi. O sorteo será o último venres de outubro. Eso iba a preguntar cando, porque é o que nos interesa realmente, cando imos a saber se somos os gañadores. Último venres. Eso mismo. Vale, estaremos pendentes entón e convidamos a toda a xente a que se pase por aquí, que veña a facer as súas compras, que vos felicite, que siga confiando en vos, que é o máis importante, Sí. outros tantos ou moitísimos máis, o que queiras engadir, Pili, sen Nada, máis. simplemente quería dar as gracias a todo o mundo que ao largo destes 7 anos nos vou a visitar e moitas gracias por confiar en nós e quería darles gracias tamén a Patri que para min é moi importante, sí que é certo que ela non leva os 7, pero sí que marcou un antes e un despois desde que ela chegou, que cambiou moito, pero para ben, o meu día a día. Entón, sí que é certo que sí que teño que terminar isto dándolle as gracias, porque sí que sei que non atoparei outra persona igual a ela. Ai, que Eu emocionante. encantadísima. Digo, pero Porque tiro se cae unha moito lágrima, traballo. vou mirar a ver se non lle sale unha bagua aquí a Patri, porque estou casi eu a piques, a No, piques. porque é certo que Eu durante encantadísima. destes 7 anos, e sobre todo os 4 últimos, pasaron moitas cousas e ela sempre estuvo, e é certo que sempre para o positivo, non? Quero dicir, gracias a ela, entón, bueno, sí que é Pois- certo que é un pilar moi fundamental aquí. Pois iso tamén é outro dos detalles importantes do comercio estradense, que un é xefe, pero despois ten empregados que son familia, ese xa pasan de ser amigos moitos deles, e están as duras e as maduras, como se suele e é certo decir. que se eu non estou, a xente está tan ben atendida como cando estou eu. Quero Damos fe decir que sí. sí, Damos fe que sí. non hai ningún problema. E eu darles gracias pola confianza. Pois E claro por que sí. facer que vir a traballar sexa casi mellor que quedar na casa. Bueno, con esas palabras nos imos a quedar porque non hai nada que as supere. Parabéns, ímonos a ver moito durante todo este mes, que veña moitísima xente que participe Eso neses esperamos. sorteos e que o celebredes por todo o alto. E se ven moito, xente, pois igual facemos un cuarto sorteo. Ai, estade atentos a todas as redes sociais, tanto deles de Centro Óptico e Auditivo Estrada como de nosos, de Estrada de Choios, a nosa web, permanecede atentos a todo porque haberá moitas novidades. Moitas gracias. Parabéns, chao, chao. Gracias, Chao, chao. chao.